Bueno, moitas gracias a comparecente e felicidades polo traballo que nos acoñecemos en Vigo desde fai uns cuantos anos, bastantes anos. A verdade é que o que viu de comentar aquí sobre as dificultades que hai na xustiza é algo bastante redundante que se ten denunciado na Comisión Primeira, bueno, no caso neste Parlamento, en moitas ocasións, e se ten levado incluso o Pleno a falta de medios na xustiza e maiormente no xulgado de Vigo, que suelen ser os que máis atascados están, pois en xeral en todos os, tanto en civil como en penal, pero neste caso de violencia de xénero moi sangrante, porque sí que é certo que choca despois coas boas intencións que se contemplan nas leis. Outras comparecentes han denunciado aquí que por mor desa falta de recursos en moitos casos non se cumplen coas leis de violencia de xénero. Relativo á formación, non sei se nos podería dar cale a súa visión de que habería que facer nese eido, porque é o que máis se repite en todas as comisións de igualdade. Nos consideramos, ou repetimos tamén en todas as comisións, que debería ser obrigatoria a formación e non optativa, e que debería ser para toda función pública, tamén en sanidade, onde se reciben as mulleres as posibles vítimas de violencia de xénero e tamén de trata, en outros ámbitos, sobre todo na xustiza e nas forzas e corpos de seguridade. Non sei que opinión ten sobre a coordinación das distintas administracións, da Administración de Xustiza, esas forzas e corpos de seguridade, porque tamén ten sido unha crítica bastante habitual de a falta de coordinación ou falta de protocolos ou de coñecemento de como funcionar. Alguna medida que opine para poder mellorar este aspecto. No pasado pleno, o vicepresidente da Xunta trasladou unha mensaxe bastante mala, porque se dixo aquí que as mulleres vítimas de trata e as mulleres en situación de prostitución teñan os CIN para recurrir a eles, cando sabemos a dificultade, primeiro, que non están suficientemente dotados, e a dificultade que ten unha persoa que está tratada para salir do lugar onde está. Non, eu creo que foi un erro, e me gustaría que, bueno, si ten opinión acerca de si os CIN se poderían mellorar neste sentido, ou que medios debería poñer a Xunta de Galicia para facer un pouco tamén o traballo que fan as ONGs e os colectivos, que de entrada intentar falar con esas mulleres, non? Porque creo que é o máis importante, non? E o máis difícil, ademais. E despois, vou rematando, en materia sanitaria, inda que non é o seu medio, a súa profesión, non sei se na asociación teñen detectado moitas dificultades en acceso a esa sanidade, ou alo menos aos requisitos que se pretende para acceso a tarxeta sanitaria especial, do programa especial da Xunta, porque outras comparecentes sí na anterior comisión denunciaron que había bastantes problemas e que, curiosamente, eran moitas cidadás da Unión as que os tiñan, porque quedaban fora dese programa. E xa o último, porque senón van a ser moitas cousas, en materia laboral, que denunciaba a dificultade da inserción, si, a pesar de que sabemos que é moi difícil, toda vez que esas mulleres teñen saído, que serán poucas e será moi complicado, e tras moito traballo desa situación de violencia e de prostitución, que opina vostede ou que tipo de plan de inserción sería recomendable para que estas mulleres poidese, ou de formación, para poder entrar nese mercado laboral? Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, dona Eva Solla, por parte do Grupo do Bloque Nacionalista.